Mais abaixo contan unha lenda e unhas festas tradicionais, a economía, un pouco da economía, bueno, a natureza en Lalín, a poboación e como é a distribución en Lalín, e tedes un mapa de Lalín, xa un pouco, bueno, veis un pouco mellor. Agora nos datos administrativos tedes, bueno, outro mapa, bueno, un vídeo, bueno, un proxecto que trata do proxecto habitual do novo Concello de Lalín, o nombre dos concelleiros, unha ficha técnica, perdón, e unhas fotos de, bueno, proxectos da nova Casa do Concello, o auditorio e o Conservatorio de Lalín, os xulgados de Lalín, bueno, un gráfico da Corporación Democrática en Lalín e nada máis. Unha foto do alcalde, un mapa, bueno, non sei, distinguides aí donde está Lalín. Nada máis. Nos datos demográficos, sociais e económicos aparece un mapa, unha foto de Lalín vista desde o aire, bueno, vedes na foto a plaza e un pouco máis abaixo unhos datos importantes, o escudo de Lalín, un castro tecnolóxico de Lalín, unha lenda, as festas, bueno, comenta un pouco das festas e feiras de Lalín, a economía e o comercio, outro comenta o cachiño da poboación de Lalín, paisaxes, na historia e na cultura. Bueno, tedes aí o noso telecentro onde estamos falándovos agora, un vídeo dunha reportaxe de televisión da nosa televisión local, bueno, un anaco de refráns e ditos do Deza. E no seguinte? Bueno, fala da gastronomía típica, un pouco da historia, aparece, bueno, un vídeo de bailes regionais en Lalín. Agora vai vos falar Diego, empeza coas 9. Moi ben, Alba. Bos días a todos. A ver. Bos días, Diego. Bos días. A ver, de novas, bueno, temos preto, bueno, así algunha noticia, preto de 80 rapaces de Lalín asistiron á clausura das escolas provinciais de patinaxe. Temos tamén Lalín e Melide queren incorporarse a Interreg. Despois, o Concello de Lalín repartirá 100.000 euros entre os clubes deportivos. Bueno, tamén temos outra nova. Bueno, a avenida Xosé Coíña contará cunha nova beirarrúa. Se iba sendo horas tamén. Bueno, como xa sabemos, o ascenso a segunda B do Lalín fallou e perdeu, entonces, bueno, entón. E sigue por seguinte. Ben. Sigue por seguinte categoría, seguintes datos. Non vai.
Ahora algo sobre enlaces de interese. Nombra un par de enlaces, non máis. Bueno, temos así como enlaces Economía de la LIN, Europa FM, Canal 10. Europa FM. Diego, ¿puedes pegar un poco el micro? Vale, vale. Vale. Galloso. Bueno, pasamos a medio ambiente. Bueno, temos noticias como a ordenanza de lixo de Lalín leva un ano concluída e segue sen aprobarse. Outras noticias como loita contra os cultivos transxénicos, bueno, con fotos etc. Bueno, pasa os persoeiros ilustres, menciona algún. Pasamos agora aos persoeiros ilustres. A secretaria, non vai, a secretaria. Pequín, que isto vai despacio. Veña, fala Diego, un momento dun... Contelle un chiste, ó. Cara, Diego. Está ou non? Non. Bueno, da igual, dille, bueno, pois así temos que deixalo porque non vai o ordenador. Venga, Diego, A ver. corta. Bueno, como último temos persoeiros ilustres en internet. Bueno, temos un vídeo de Xosé Neira Vilas que pon veciño de Lalín, é a mentira máis grande que existe neste mundo, que é das cruces. Ese Diego. Bueno, temos sobre Loriga, aquí o piloto de aquí. E nada máis. Bueno, é algo máis, pero bueno. Vale, pois moitas gracias por Moitas escoitar. gracias por escoitar. Hasta logo. Bueno, un aplauso aí pros profesionales.